da pé, mas ben de mulleres. Os homens todos da bordo. Traballaban desde a chalana. Éramos moitas mariscadoras. Moitas, porque iban vellas hasta de 70 e 70 e tantos anos, iban á ribeira, hasta que non podían máis. Íamos moitas mariscadoras, era libre, e pois se obligaron a facer uns carnés, e fixemos uns carnés, e pagábamos todos os anos, no mes de outubro, para abrir, cando se abría a veda, facíamos o carné. Pero nadie nos lo pedía, facíamos porque, por facelo, non porque éramos mariscadoras. Pero en tempo de veda, nadie, ao contrario, tiñamos que escapar. Eran de Plaseres. Plaseres, Lourisán, Estribela, algunha, e viñan, cando se abría a veda, viñan o primer mes ao Berbericho de San Martiño do Casal, pero só ali uns días, porque, claro, como nós traballábamos na veda, pois non había tanto marisqueo. E nós íamos, aunque sea por medio quilo, xa íamos á ribeira, era do que vivíamos. Vivíamos diso. E aunque sea por medio quilo, xuntábamos unhas con outras, e sempre traíamos cartos para casa. Viñan de Campelo, de Lourido, viñan 4 solo de Combarro. Raxó nunca traballou na ribeira, onde agora traballa na ribeira, e dice que ten playa, nunca tuvo playa. Agora que as de Campelo, viña moita xente. Homes andaban ao bacalao, e depois no tempo de outubro quedaban en terra e iban da bordo a Meixe e ao Berbericho. E de Lourido tamén viña moita xente. Viñan nas chalanas, e algunhas viñan por terra, a andar. Cruzaban o puente da barca e viñan todo pola avenida a andar. E outras viñan nas chalanas, ainda non empezaba a despuntar o mar, xa se poñía no area a acabar. E máis ben viñan ao banco de Plaseres que a de Campelo, porque en Campelo logo se acababa. Era unha playa que nun mes xa non había nada. Aquí sempre daba algo.